Hoxe temos con nós a Bernardo Penabade, tamén temos a Marcos, a Carlos. Vamos falar un pouquiño de varios proxectos que teñen que ver ca lingua, co chegamento de xente que non ten o galego como nativo a este idioma e tamén a cultura. E para iso, Bernardo, xa che lanza a primeira pregunta, que é como xorde o teu interese pois no todo este mundo de ensinar a lingua galega, a chegala a toda a xente que ten interese por coñecer o noso idioma e a nosa cultura. Entendo que a pregunta é como xorde o interese por ensinar a neofalantes. Exactamente. Vale, porque o interese por explicar, por ensinar a lingua galega é xa anterior, xa hai moitos anos diso. O caso dos neofalantes, pois tamén hai bastante tempo, porque realmente o meu interese polos neofalantes comezou en 1989. Eu fun como docente de ensino secundario para Viveiro. Realmente non pensei que a situación puidese ser tan adversa como xa era naquele momento, en 1989. Por tanto, a alternativa era ou innovar ou vegetar. Esa era a situación no ano 89. E como eu por carácter son optimista, sempre procuro unha solución, pois xa daquela no ano 89 pensei na intervención sociolingüística con persoas que xa estaban totalmente desgaleguizadas. E fíxeno coa guía didáctica dun sociolingüista vasco, José María Sánchez Carrión. Eu son un seguidor, chámase en vasco Chepech. A Chepech asistinlle a varias conferencias, a varios cursos, xa antes de eu ser docente. E parecíame que os seus traballos eran interesantes, mas eu vi os distantes, porque aqueles traballos estaban pensados para o vasco. Entón, como aquilo da avestruz de meter a cabeza debaixo da asa, pois eu pensaba que a nosa situación estaba moito mellor que esa situación que afrontaba el co euskera. Mas non me levou moito tempo en comprender a realidade, porque na primeira ou segunda semana que eu cheguei a Viveiro como profesor de ensino secundario, xa houve unha alumna que me abriu os ollos, porque así pouco cordialmente díxome que non ia estar moito tempo ali no instituto. Eu pregunteille por qué. Ela dixo que porque seu pai conseguiría botarme. E ben, entón xa vin que a situación fácil non era, sempre cando se vivise, sempre cando eu non fose ali como funcionario, que fose ensinar gramática e poñer unha proba como se fose un examen de latín, e marchase para a miña casa así tan pancho, non? Entón, pois iso, 1990
89 en Viveiro, practicada esa estrategia con neofalantes durante 15, 16 anos, e a partir dese momento readaptada para un contexto diferente, máis aplicada a partir de 2003 en Burela. Por tanto, nesta segunda fase, pois tamén xa son algo máis de 20 anos. Pero falas precisamente que o teu interese pola lingua xorde moito antes. Tes unha labor tamén de investigación, de escrita, pero supoño que todo isto tense que adaptar, tense que moldear tamén a este novo mundo dos neofalantes. Tense, non sei, se facer unha vía que se achegue ben a este contexto no que decides intervir. Sí, eu son un ensinante vocacional. Ensino desde os 15 anos, 15, 16, certamente non ensino lingua e literatura galegas desde os 15 ou 16, porque eu mesmo nunca tiven un ensino reglado de lingua e literatura galegas antes dos 20 anos. Entón, a miña primeira experiencia pedagóxica pois foi a gramática do castelán, por exemplo, pois a morfoloxía e a sintaxe, a gramática que podíamos ter os nenos galegos dos anos 80. Esa foi unha experiencia, a experiencia de ensinar matemáticas, aqueles problemas das idades. Un pai ten o dobre de idade que o seu fillo. Ben, pois, en fin, para min iso foi un pasatempo, máis un pasatempo útil, porque axudeille a compañeiros da miña aldea cos que descubrín a miña vocación para a pedagogía. Durante a carreira, pois tiven experiencia pedagóxica porque a partir de 1983 fixen cursos para persoas adultas, especialmente para compañeiros de universidade, na residencia universitaria Burgo das Nacións. Por tanto, xa cheguei ao ensino oficial con certa experiencia de ter feito explicacións sobre lingua, literatura e cultura galegas non a alumnos oficiais, mas en cursos aos que asistes por libre disposición. Como estamos agora aquí neste programa, que é xustamente o máis gratificante da pedagogía, claro. Certamente, despois de ter participado ali na residencia universitaria durante varios cursos consecutivos nesas aulas de lingua e literatura galegas, chegar ao ensino nun instituto e descubrir outro panorama tan diferente foi chocante. Foi un comezo dunha bofetada ben posta. E non sei, nesta escola de neofalantes, cales son as necesidades que ti observas, as necesidades que che fan dar ese paso adiante e decir que este proxecto realmente é necesario na sociedade galega? Home, xa no final do século XX xa estábamos nunha circulación de persoas no sentido de para dentro. Isto é, a nosa sociedade sempre viviu o plurilingüismo, claro,
mas vivímolo na proxección para fora. Nós fomos emigrantes. Mas aí desde 1978, ao menos na Mariña, xa comezou a haber inmigrantes. Ben, esa é unha motivación. Mas outra, pois falábamos dese ensino en Viveiro. Viveiro pois é aínda hoxe, daquela tal vez ao mellor un pouquiño máis exagerado, unha Coruña en pequeniño, mais unha Coruña, esa Coruña das elites. A ver, a Coruña é unha cidade ben universal, é ben bonita, é mesmo ben acolledora, mas hai unha elite coruñesa que é así provinciana, e que ten pois certa alerxia ao uso do idioma galego. Ben, pois ese Viveiro, esa sociedade galega nese momento estaba así. Entón era necesario pois facer unha didáctica específica para persoas que, en fin, que non recibiron a lingua galega na infancia, que podían estar nun ambiente galegófono da primeira xeración, da segunda xeración, dos pais, dos avós, sí, mas moitos deles eran a primeira xeración do corte, a primeira xeración do punto final. Houve moitísimas familias entre 1980 e o ano 2000, pois houve moitísimas familias que practicaron esa exclusión do punto final e, por tanto, os seus fillos e fillas tiñan ensino da lingua e literatura galegas que nós non tivemos, mas nós non tivemos e desexábamolo, e os nosos alumnos pois menos de 10 anos menores que nós tiñano e rexeitábano. Entón, obviamente, se tes un pouco de amor pola profesión, pois tes que pensar, tes que respirar fondo, tranquilizarte e pensar que estrategias aplicas para que non sexa un calvario para quen ensina e que tampouco sexa un calvario para quen aprende. Porque estamos falando dunha situación complexa de unhas persoas que van tentar ensinar algo que os aprendices non aprezan. De feito, neste senso, eu supoño que ten que ser diferente ensinar a alumnos que se atopan, pois, digamos, nunha asignatura nos seus estudos e grados a persoas que igual se achegan con interese pero teñen certos medos. Non sei se ti nese momento te decatache de que existían outras necesidades, quizáis o medo a non falar ben o galego, o medo a ser o único no grupo de pares, de amigos ou da familia que non fala galego. Cales foron esas necesidades especiais, digamos, que atopache entre esa xente que se acercaba naquel momento? Vamos ver, aínda hoxe, fíxate, a historia da didáctica da lingua e a literatura galegas no ensino primario e secundario é recente. Entrou a contagotas a partir de 1978. Por tanto, a tradición educativa parece que está de sempre, pero non. É ben curta. Pois entre eses inicios e hoxe hai unha
hai unhas constantes que apenas variaron nada. A pesar de que o contexto é ben diferente. Fíxate, nun primeiro momento non se podía facer outra cousa que non fose un ensino de gramática e literatura. Se queres, con algunhas pinceladas de cultura. Mas había que facelo desde unha focaxe expositiva, como o farías dunha lingua estranxeira. Ben, foi moi socorrido no noso caso, pois aquel ensino absurdo co que aprendemos as linguas estranxeiras. Eu vin exames de lingua e literatura galegas en que había listas de palabras. Como listas de palabras eu aprendín o francés con listas de palabras. Ben? É un ensino teórico para cubrir unhas horas, para cubrir un expediente. No noso caso, pois, a parte positiva era que iso estaba recoñecido dentro do sistema e que cobrabas por facelo. Mas, vaya, Vocación. o económico non é a única motivación de alguén que sente amor por iso. Entón, a meta cal é? A meta é facer un ensino comunicativo. A meta é ensinar comunicación. E a comunicación implica gramática, implica literatura, implica cultura e implica modelos de uso. Nos anos 80, os modelos de uso había que crealos, porque non existían. Noutras palabras, nos anos 80 dificilmente podías facer a aplicación dun modelo Burela. Por qué? Porque o modelo Burela é un ensino dentro e fora do recinto escolar, mas poñendo en comunicación a escola cos axentes sociais. Xa o di a palabra modelo, o ensino a través de modelos. Nos anos 80 eses modelos non existían. Entón, dificilmente se podía facer a pedagogía da comunicación. Podíase estimular a comunicación, mas había que crear os modelos. Non pasa iso en 2025. Porque en 2025 os modelos existen. Xa foron creados hai anos. Hai que recollelos e mostralos para que sirvan de estímulo para que se incremente o uso. Ben, pois naturalmente o ensino con neofalantes ten que ter como punto primeiro a focaxe comunicativa, a comunicación. Non se pode prescindir ao 100% da gramática. Claro que non. Hai algunhas palabras, sustantivo ou adxetivo ou adverbio ou interrogación, interrogativa, ben, son conceptos básicos que axudan á comprensión. Mas que función ten esa metalinguaxe gramatical?
non é un fin en si mesmo. Non é un fin en si mesmo, é un mecanismo que nos permite facer unha aprendizaxe máis sólida. Con todo, o obxectivo prioritario é a comunicación oral e escrita e a estabilidade lingüística, de maneira que unha persoa non faga como unha especie de guadiana que agora aparece dali a 2 minutos desaparece, co que son esta alternancia de códigos a que estamos tan acostumados. Fíxate, por exemplo, o que pasa nas alternancias de códigos das familias cando falan, por exemplo, cos fillos ou cos netos, e aínda hoxe en 2025 o caso é máis exagerado se en función do xénero. Isto é, tú pon a orella e escoita, por exemplo, un pai falando cun fillo e máis falando cunha filla, e verás que 2025 os usos lingüísticos do mesmo pai, no mesmo ano, na mesma casiña, varían en función de se fala coa nena ou se fala co rapaz. Lóxicamente, diante diso, pois, a escola, se é unha escola actual que ten en conta a sociedade a quen se dirixe, ten que tratalo. Ten que tratalo. Entón, unha escola de neofalantes. Home, se o século XXI é o século da circulación de persoas, da circulación masiva de persoas en todas as direccións, pois a escola ten que tratar ese movimento de persoas. Ten que adaptarse ás circunstancias. E sen dúbida, para iso, vamos ver tamén a outra cara da moeda, para iso temos aquí a Carlos e a Marco, para saber como foi realmente o vosso achegamento á lingua, á cultura galega, de onde partíades e como vos facilitou este modelo do que estábamos a falar o aprender ou achegarse de novo a esta lingua. Son casos diferentes, Sí, son casos diferentes. Un tena desde o berce e outra desde o berce non tanto, que xa era grandiño cando fixo unha aprendizaxe así regrada. Pois non sei cal dos dous quere comezar a contarnos as Comeza aí, Carlos. Pois adiante. Eu tuve relación con galego a partir dos 67 anos. Anteriormente viña moito a Galiza, porque a miña nai era oriunda de Galiza, pero viña de vacacións. Nunca me preocupei por o idioma. Preocupeime por o idioma moi lixeramente cando chegou a democracia. Anterior a democracia non había ninguna preocupación na capital por los idiomas de la terra. Cando chegou a democracia se abriron expectativas, entón aí ya entendí que había varios idiomas na terra e que o minhas raíces estaban na Galiza. Pero bueno, eu interesarme por galego foi aos 66 anos, cando me xubilei, vine a vivir a Galiza, a aldea onde era oriunda a miña nai. Ali merquei a casa e ali me instalei. Ali coñecí a xente, a xente a conocía porque venía de vacacións, pero coñecí gente fora de lo que era o barrio da miña aldea. Me provocaron el aprender o idioma, porque eu quería integrarme totalmente, non só en la vida cotidiana de la aldea, sino tamén na cultura e sobre todo no idioma, entendes? Entonces eu
meu papel agora mesmo con respecto ao idioma, digamos que eu sou un provocador. Eu provoco a xente con o idioma. A mí a xente da miña aldea que me fala en castelán, eu les regaño. E a xente que ven de fora que non sabe galego e que fala en castelán, anímolos a que aprendan o idioma. E ese foi o meu achegamento ao idioma. Aínda cometo moitos erros. Eu non domino o idioma. Escribo en galego, leo en galego, intento falar sempre que podo en galego, pero eu teño muchos erros, non? Con a axuda de Bernardo, de Lionel Reyes, de outra xente, Xulio, Bastián, Margarita, pois me animaron a hablar galego, aunque o fale mal. Pouco a pouco ir corrigindo. E así o estoy facendo. Non sei se algunha vez che pasou de alguén que se chegou a ti falante de galego e ao comprender que non ibas falar galego che falou en castelán e ti a devolverlle a resposta en galego, non sei cal é a cara ou a reacción que normalmente ten. Sí, ainda moita xente que coñece, cando comeza a falar comigo, me fala en castelán. Eu le respondo sempre que podo en galego. E se vou á tenda, pido as mercaderías en galego. A xente, como sabe que sou de Madrid, me fala en castelán. Pero eu les falo en galego. Eu non les regaño por eso, non? Les provoco, decir, tú me falas en castelán, eu te vou falar en galego, entende? E haciéndolo como remarcándolo, o sea, que se note que estoy falando galego, entendes? Gosto moito esa figura do provocador, realmente unha figura moi interesante. É que eu penso que ahora mesmo se necesita provocador, tanto en las escolas como en las familias, como en las reunións de veciños, actos culturais. Eu fai pouco estive en unha presentación con Carlos Paivo, en que todo o mundo falaba galego, menos o delegado do goberno, que falou en castelán. Esas cosas a mí me fastidian, entendes? Entonces eu intento provocar. Mais é unha provocación poética. A ver, porque aquí o Carlos é home modesto e debe saber que desde hai, pois, ao mellor 2 anos ou así, é mesmo poeta en lingua galega. E non nos decía nada. Bueno, non tanto como poeta non. He escrito un par de cosiñas, pero non me considero poeta. Son entón textos traducidos? Son autotraduccións túas? Como é iso? Sí, moitos son traducións que eu fago, adaptacións para el caso. Traduzo moito a Dr. Guapa Yupanqui, que é un poeta que me gusta moito. E despois, bueno, fago cosas miñas porque me salen, pero vamos, creo que teño 3 poemas, non nada máis. Bueno, se un berro da alma en galego é poesía en galego. Sí. Eso está claro. Sí. E no caso de Marco, non sei, unha persoa xoven tamén, non sei como foi a túa experiencia, como era tamén os teus pares, amigos, como foi ese? Ben, eu no meu caso, eu veño de país portugueses, eu sou fillo de inmigrantes portugueses, e a verdade é que, a pesar diso, eu xa tiven o contacto co galego, como ben dixo Bernardo, dende que nacín, porque eu xa nacín aquí na Galiza. O que pasa é que, claro, eu cando era máis pequeno, cando comecei na gardería e despois en preescolar e no ensino primario, atopábame cunha situación bastante curiosa. É dicir, había xente que se dirixía a min en castelán. Entón, claro, eu
daquela tiña moita inestabilidade lingüística. É dicir, eu o galego só usaba na casa, no ámbito da escola cos meus compañeiros, pero a mí se alguén me falaba en castelán, pois eu respondía en castelán. É dicir, tiña un pouco esa problemática, non? Incluso dentro da 11, cando ia facer os cursos que se facían uns trimestrais, cando eu estaba en primaria, pois tamén había un ambiente moi diglósico, non? É dicir, todo o mundo falaba en castelán, era raro escoitar falar o galego dentro dese ámbito, non? Entón, claro, si é certo que evidentemente sí que tuve en contacto co galego dende o meu nacemento, pero tamén me atopei en situacións de sufrir moita inestabilidade lingüística. Entón, claro, eu daquela, cando era máis pequena, me ia para eses círculos, non, dos que falaba, como por exemplo os cursos da 11, que todo o mundo falaba en castelán, pois eu tamén falaba en castelán, cando todo o mundo tranquilamente podía falar galego e entenderse en galego, porque éramos todos daqui, salvo algunhas excepcións que poderían vir a mellor de Ponferrada ou de Asturias, ou etcétera. Claro, isto despois, anos despois, mudou, non? Eu en 2015 comecei a cursar o ciclo de Administración e Finanzas, o superior no Instituto Perdouro de Burela. É a verdade que xa coñecía a Bernardo de antes, mas cando entrei ali eu sabía que facían un programa de radio, non? Eu evidentemente tamén quería facer eu desde pequeno sempre tive moito vínculo coa radio, sempre. De feito era o meu medio preferido, non? Mais que a televisión por razóns bastante obvias, non? É dicir, tiña unha discapacidade visual e para min a televisión pois era algo que sí, que evidentemente pois estaba, pero a radio era o que realmente me enchía, non? Porque era todo contado con total detalle, entón, pois claro, evidentemente non é como na televisión que si evidentemente hai conversas, hai narracións de varios tipos, pero non entra tanto, se cadra nunha descripción tan detallada como pode ser a radio, porque a radio non se ve, só se escoita. Bueno, agora actualmente non tanto, porque está un pouco máis de moda o tema este de facer unha especie de, non sei se se pode dicir así, radio televisada, non? Porque moitos programas coñecidos pois suben os programas tanto a mellor a plataformas de podcast como tamén a YouTube. Entón como que xa hai un pouco esa mestura, non, entre o sexa, mesturar o audiovisual basicamente, decir, o que ven sendo a fala e máis a imaxe. Voltando ao 2015, claro, evidentemente pois me comecei a artellar un pouco xunto con Bernardo o que podría ser ese programa, foi dai que naceu o Grandes Voces do noso mundo, que seguramente que a mellor algún coñece. Nada, depois a partir de aí, pois, a parte diso, entre outras cuestións, grazas tamén a Bernardo, pois poden entender tamén un pouco o que era a estabilidade lingüística, non? Que era como algo que tiña que corrixir, e a partir de aí, pois a base diso, entre programa e outras actividades varias, pois poden incluso conversas, non facía falta tanto participar en actividades, senón simplemente ter conversas que che digan, oye, pois mira, estabilidade lingüística é isto, non? É dicir, que ti sempre teñas como idioma principal a túa lingua, non? Independentemente de que a persoa pois che fale en castelán ou en galego, non? Eu entendo así, sobre todo, con xente que obviamente pois é daqui da terra, non? É dicir, ti é unha persoa que ves que ten un acento ou un sotaque marcado en galego, pois eu xa directamente collo e respondi en galego, aínda que me fale en castelán. É dicir, non teño xa ese problema que tiña antes, non? Foi unha das cousas
que realmente aprendín grazas a todo isto, non? E non sei, despois, bueno, non sei se... Sí, ia preguntar a Bernardo Sí. sobre o programa de radio, pero como estou vendo que o compañeiro ten experiencia, ve que lle gusta isto, vouxe preguntar a ti xa directamente Sí. como é esa experiencia no programa de radio. Pois a experiencia, a verdade, que é gratificante, non? Para min, eu que son, bueno, xa son licenciado en xornalismo pola Universidade de Santiago de Compostela, e o meu maior motivo polo cal fixen a carreira foi polo tema de dedicarme á radio, non? A radio, como xa dixen antes, hai uns minutiños, eu sempre foi o meu medio, o que estuve un vínculo máis forte, e sempre soñaba pois con locutar un programa de radio, sempre gustábame falar, non? Contarlle cousas á xente ou falar de música, sobre todo iso, falar de música, non? Porque a miña música tamén me gusta. Entón, claro, despois, cando, bueno, antes que falei do 2015, non? Desa época, eu no 2016, o 22 de xaneiro, fixen o primeiro programa do Grandes Voces do Noso Mundo. Si que é certo que eu anteriormente tiña feito outros, pero bueno, xa era de outra maneira, non? Este xa era diferente. E aparte, ese vínculo, non, que teño con Portugal, pois fíxome tamén ver un pouco de que podería tratar ese, ou sexa, o Grandes Voces do Noso Mundo, non? Tratar a música galega, e non só iso, non? Senón tamén chegar a eses países onde chegou o noso idioma, non? Que é un pouco o noso lema, non? Poñer músicas de Portugal, de Mozambique, de Cabo Verde, etcétera, etcétera, etcétera. Entón, xa che digo, xa foi para mí unha experiencia, e está sendo unha experiencia pois moi boa, non? E aparte que sempre se aprende moito, e a verdade é que con ese proxecto pois estou moi contento, sinto unha persoa realizada, non? É certo que traballamos con os medios pois bastante limitados, pero sempre é bon e é gratificante para min pois poder facer algo que pode quedar aí pois para sempre, non? Para que outras persoas nun futuro pois podan ver que se poden facer programas tamén dese estilo, non? Que non se ve moitos por aí fora. Antes de continuar con a entrevista, onde vos poden atopar? Vamos meter a cuña publicitaria que non se nos escape ninguén sen atender ese programa de radio. Ben, pois nós, ou sexa, o Grandes Voces do Noso Mundo está en todas as plataformas de podcast, en ebooks, evidentemente é a que máis se usa, que teño que mencionarle. Tamén estamos en Apple Podcast, Spotify, ou sea, podedes atopar como Grandes Voces do Noso Mundo, Voces con Z e Noso con 2 S. Pois xa sabedes todos. E despois tamén temos unha páxina web, www.grandesvoces.com, se non estou mal. Pois aí quedou a cuña. Precisamente Mais tamén se pode sí. se pode ouvir polo sistema tradicional. Exactamente, tamén estamos na radio. Non nos esquezas aos que temos máis idade, que Carlos e máis eu tamén existimos. Correcto, sí. Pois entón conta iso da radio convencional. Pois mira, tamén estamos presentes en Cuac FM, en Radio Filispín, en a Piratona. Tamén estamos en Radio Fusión, na Radio Universitaria do Miño en Portugal, creo que non me dixo ningún, porque son varias. Xente de Teo en Compostela, que non lles parece mal aínda que non se quieran. Certo. E precisamente falábamos disto, de tamén iniciativas que se xan un pouco da pedagogía, digamos, máis institucional ou máis habitual dentro das institucións. Isto axuda tamén a que a xente se achegue con máis interés, con máis amor, podemos decir directamente. Gosta moito escoitar cando alguén che di que se sinta realizado nunha destas actividades. Falábamos antes do ensino con focaxe comunicativa. Ben, obviamente a radio, o xornalismo escrito son comunicación. O que falábamos antes de crear situacións de comunicación. A nosa experiencia pois parte do ano 2012,
El chegou efectivamente en 2015, tivo un proceso de adaptación, como é lógico, ten unha particularidade moi específica que xustificaba que non participase na programación que nós tiñamos andando desde uns anos antes, desde o primeiro día. Non, claro que non. Foi necesario facer a súa adaptación e pasou, pois, setembro, outubro, novembro, decembro, parte de xaneiro, pois case 5 meses de adaptación ao medio. Por exemplo, pois houbo que facer houbo que deseñar o programa, houbo que aprender a facer os guións. Ben, iso é unha aprendizaxe que non se ve, mas o feito de que o programa xa emitise o número 404 esta semana pasada, dinos que moi mal non foi, porque, en fin, xa son case 10 anos en emisión constante. Os outros mozos e mozas están desde xaneiro de 2012. Eu, sinceramente, creo que lles valeu de moito. Vaya, non son eu aí quen máis pode opinar, ao mellor pode opinar máis Marco porque o vedes do lado dos alumnos, mas ben, esas 14 promocións que saíron até o momento creo que demostran que esa focaxe comunicativa funciona e que non só é gratificante para quen ensina, senón tamén para quen aprende. De feito, Marco Pereira Oliveira, a comunidade radiofónica vai moito máis alá do paso de un curso ou dous polo instituto. Nesa comunidade entrase, mas poucos son os casos que saen. Canta xente hai que están facendo estudos universitarios ou que xa os terminaron e continúan no grupo de comunicación interna e continúan asistindo aos nosos encontros anuais. Por exemplo, agora, pois, o próximo día 20 temos a nosa festa de fin de curso en que nos xuntamos para falar un pouco e para comer e beber algo. E van asistir única e exclusivamente aqueles que están facendo o programa agora? Non, van asistir eses e van asistir outros que pasaron antes de promocións anteriores que continúan sentíndose como na casa. E reconforta, por exemplo, que entre esa xente teñamos novos casos de vínculos coa pedagogía. Isto é, comprácenos que existan docentes e futuros docentes que xa pasaron por esa experiencia sendo alumnos de primeiro, segundo, terceiro de ESO, cuarto, con entre 12 e 16 anos, vaya. Digamos que para todos aqueles que din que o galego non serve para nada, aquí temos un claro exemplo de que serve para vivir, para facer comunidade e mesmo para atopar unha vocación, unha profesión. Digamos que fai vida tamén o galego. Aí tes o caso do Marco Pereira é paradigmático. Está falando el, mas podía ter falado calquera dos 80 ou 100 alumnos e alumnas que pasaron pola experiencia. Non me resisto tampouco, atendendo os apelidos de Marco, de facerche esta pregunta. Estamos falando tamén dos neofalantes, de xente que se está chegando ao galego, e moitos son os lingüistas que din que aí está parte do futuro do galego.
pero temos tamén outra parte nesa vía integracionista, nese achegamento a Portugal, a outras comunidades que comparten esa comunicación. Algo tan sinxelo moitas veces parece que o pasamos por alto. Déixame que che diga que ou o século XXI é neofalante ou non é. A ver, Sí. se non hai punto final, e desde logo, para chegar ao punto final, ainda vai haber que bregar, porque, en fin, non somos mancos, entón, ben, eu penso que o punto final aínda, eu de feito non penso no punto final. Ben, entón, ben, superado iso, pois ten que ser neofalante, porque chegamos a unha transmisión interxeneracional moi baixa. Non creo que hoxe a transmisión interxeracional se sitúe alá moito por cima do 10%. Un de cada 10. Iso é pouquiño. Tocamos fondo. Por tanto, para ter continuidade, obviamente hai que facer recuperación. Ben, mais falabas doutra cuestión importante, que é a dimensión internacional. A ver, que culpa temos nós de termos un idioma internacional? Que culpa temos nós de que a nosa tradición sexa a que é? É que acaso logo temos que pedir desculpas porque o noso idioma teña 1200 anos e se fale en varios continentes? Non temos que pedir desculpas por iso. Entón, claro está, se non aproveitamos esa dimensión internacional, é que somos parvos de remate. Se a escola non atende esa cuestión, mal pola escola, e mal polas persoas que pasan por esa escola. Quer dizer, o noso caso non é o caso vasco ou o caso catalán. A nosa é unha lingua minorizada aquí, onde naceu. Mas noutros lugares do mundo é unha lingua normal, nin privilexiada nin minorizada. Non, é unha lingua normal. E noutros sitios, pois, é unha lingua que está poñendo en perigo outras. Ten estatutos diferentes segundo o lugar do mundo en que sexa usada. Mas onde naceu ese idioma? Naceu aquí. Entón, se naceu aquí, cal é a vantaxe de renunciar á tradición? Non significa iso que a miña posición persoal exclúa os que pensan diferente. Iso sí que non. Nunca eu vou tirar unha pedra contra a Academia Galega. Non. Porque eu respeto outras posicións. E eu sei que hai persoas que consideran legitimamente que o noso idioma é de 4 provincias. E eu respeto iso. E eu non teño ningún problema por escribir como esas persoas escriben. Mas, evidentemente, eu reclamo o dereito a vivir a miña lingua como internacional e aproveitar esa dimensión internacional. De feito, falabas antes de que se ensina o galego con esas listaxes de palabras, con esa metodoloxía, digamos, un pouco arcaica, vamos decir así.
porque que se temos outra perspectiva, tal e como ti falabas, na que atendemos a historia, atendemos o contexto, atendemos a como evoluiu, sería moi difícil manter esa separación tan absoluta entre galego e portugués. Claro, fíxate, a historia da pedagogía da lingua galega é un pouco frustrante. E digo que é un pouco frustrante porque co paso do tempo foi un pouquiño a pior. Calquera persoa que nos estea escoitando pois dirá, claro, como este é vello, pois está enfocando desde unha perspectiva pesimista, é o fin do mundo, eles xa non, este xa está xubilado, non vai a cousa por aí, non vai a cousa por aí. A didáctica da lingua galega seguiu moito os pasos da mala didáctica da lingua castelá. A lingua castelá en Galiza foi ensinada pois moito desde unha perspectiva gramaticalista. Ortografía, un peso exagerado da ortografía, moita morfoloxía, moita sintaxe teórica. Isto é, un ensino teórico para memorizar e para facer unhas prácticas que podan ter o alumnado máis ou menos entretido, máis ou menos controlado dentro da sala de clase. Entón, ben, pois o ensino da lingua galega tamén enveredou por aí. Un pouquiño como lingua estranxeira no mal sentido. Porque, en fin, aínda estes días escoitamos un vídeo dun político que falaba unha lingua estranxeira. A ver, ese político, como outros políticos, recordade, por exemplo, pois a muller do presidente Aznar, cando falaba en inglés nunha terraza en Madrid e tal, pois, en fin, enveredamos un pouco por ese tipo de ensino. O pobre home este, pois, foi ao país estranxeiro e quixo ter a xentileza de falar no idioma deles, cousa que non entenden pa aquí. O que pasa é que, como aqueles son estranxeiros, daquela sí. É claro, descubriuse aí ese grande problema etnocéntrico de que aprenden un idioma e non saen de aí. Pobriños de nós, se estamos atados a ese monolingüismo. Eu quería facer dos intervencións, unha con respecto ao que dice Bernardo, non? De que antes la enseñanza era memorizar, non te permitía razonar, pensar. Eu sento no falante para a integración miña na Galiza, no idioma. Eu non pretendo memorizar o galego, durante dixo Marco, os que viñimos de fora tenemos diglosia, intentamos falar galego pero pensamos en castelán, o en vasco, o en belga, o en humano, donde viñamos, non? É un problema que non se
é moi difícil deixarlo, entende? Por que? Porque moita xente quere falar galego aprendendo, memorizando as verbas, memorizando os verbos, etc. Non se preocupa de integrarse culturalmente. Eu penso que unha persoa que quera falar galego ten que aprender, entender e integrarse na cultura galega, na cultura do mar, na cultura da terra, na cultura das letras, da literatura. Eu descubrí moita xente que escribe en galego, nova, de actual, pero tamén moi clásica, entendes? La xente que pretenda falar galego sin integrarse na cultura, sin meterse na cultura, eu penso que nunca podrá falar galego. Como eu non podría falar francés se non entendese, se non hubiese leído pues, a autores franceses. Entonces, memorizar un idioma, desde o meu punto de vista, é imposible. Tens que meter na súa cultura. Non estarás queixándote dese curso da Escola de Arroxo que tivese esa metodoloxía memorística. Non. Porque no primeiro día eu creo que non tiveche que usar o bolígrafo e o papel. Eu creo que a primeira ferramenta pedagóxica... O teléfono. Como? O teléfono. Oye, pregúntalle por iso. A ver como é o primeiro día que use un teléfono en vez dun bolígrafo. Claro, o método que nos puso Donato foi gravarnos para escoitarnos e así autocorrexirnos e ver os erros, non? Moita xente pensa que fala ben galego pero non se escoita, entendes? Tens que escoitarte para saber os erros. Entón, un instrumento fundamental foi o teléfono, entendes? Porque escribir tamén tú te corrixes e tal, non? Pero escoitarte, eu cando escoito gracias miñas digo, quen es que o fala? Eu non me recoñezo na voz, e menos cando cometo erros. Eu penso que estou falando moi ben e cando oío, escoito a miña grabación digo, vaya patadas ao dicionario que he dado. Digamos que esa conexión máis directa do pensar, do que estabas falando, dese pensamento. A diglosia que temos. Agora espera que o poñemos nun apuro, que isto non estaba preparado. A ver se te lembras que foi o primeiro que liche nese curso da Escola de Arroxo. Con que fixache as prácticas de lectura para o teléfono móvil? Sí, recordo porque é dun autor que eu gustaba mucho, ¿no? Rivadulla, ¿entendes? Entonces o libro de vagabundos e ¿no? Rivadulla Corcón. Ben, ten un libro de relatos que liche de pé a pa. De pé a pa. Leímos, estudamos e analizamos e interpretamos. O sea, moi ben. Ese é o método. Fixemos audiolibro, Agora cando queira o Rivadulla Corcón editar o seu audiolibro, simplemente ten que entrar en contacto con nós, xa falamos de cachés e esas cousas. De feito, eu falao con Rivadulla por WhatsApp, entendes? Dile as grazas por tener ese libro publicado, porque nos sirveu moito no curso de neofalante de aquí de Arroxo, nos sirveu moito de vocabulario, de falar e de pensar en Galiza. Non sei que me dá que lles gusta máis esta metodoloxía que as listaxes de palabras. Coido que disfrutan un pouquiño máis con estes métodos, máis contacto co país e ca literatura. Non penses que aí o primeiro día, cando dixemos que non íamos utilizar papel, que había que coller os telemóveis e tal, non penses que se puxeron aí a aplaudir, non. Eu,
falar, gravar. Non, eu falar non, mas iso foi durante... o primer día. Nin sequera o primeiro día, Sí. os primeiros minutos do primeiro Sí. día. Digamos que Perfecto. esa vergoña a hora de falar galego é unha das grandes barreiras, podemos falar, que Sí. cae pronto, cae. Sí, seña. cae. A ver, neste caso era fácil porque estaba aí o Carlos con unha actitude positiva, entón, pois nada, comezamos o curso cunha grabación que aínda agardamos. Realmente a primeira sesión foi unha entrevista que despois compartimos a través do noso grupo de WhatsApp. E falábamos preparando esta entrevista estes días previos tamén de casos de persoas que chegan, inmigrantes, chegan ao país. En moitos casos atopámonos con xente que parece que ve iso como un perigo para o idioma, un perigo para a cultura, pero a túa experiencia é exactamente toda a contraria. Se o sistema funciona, se ofrecen as oportunidades, unha persoa que chegue de fora adquire as destrezas mínimas para ter unha fluidez comunicativa mínima sobre a que asentar a súa inclusión social en 3 meses. É así. Obviamente ten que haber ferramentas didácticas, claro, ten que haber boa disposición polas dúas partes. Realmente a inclusión social é o resultado dun dobre esforzo. É o resultado do esforzo de quen acolle e o resultado do esforzo das persoas recén chegadas. Pero digamos que se existen esas ferramentas... Mais, se existen as ferramentas, se existe a disposición para organizar os cursos, cousa que polo momento a administración non pensou niso. Nin a administración nin os colectivos sociais. Falo, por exemplo, pois de entidades tan importantes como a Cruz Vermella. A Cruz Vermella ofrece cursos para estranxeiros. Claro que sí. Mais eses cursos son iguais que aqueles cursos que se ofrecen en Elegido. Claro, a nosa realidade non é a mesma realidade de Almería. Entón, se existe boa disposición, se existe oferta, está claro que en 3 meses hai unha intercomprensión suficiente sobre a que asentar ese diálogo entre culturas. Realmente, un exemplo que tiñamos cos compañeros de aquí tamén se fala que vían as crianzas que tiñan interese, disfrutaban da súa vida en galego e desenvolvíanse sen problema algún tamén neste... O aquí tamén se fala é a constatación, o aquí tamén se fala na Coruña, é a constatación de que isto que estou comentando eu é universal, aplíquese nun sitio ou noutro. Tal como nos falaba Carlos, realmente cando as persoas chegan de fora e ven que existe unha cultura, unha comunidade cunha lingua propia, digamos que tamén xorde ese interese por coñecer, por vivir, por ter esa experiencia, non sentirse fora, digamos, dese contexto. Claro, que en verdade fala de la inclusión lingüística, ¿no? Eu penso que hai 2 factores. A inclusión para a xente que nos acolle, o sea,
los que vimos de fora nos acolle Galiza, entonces aí ellos fan un papel de inclusión, pero los que venimos de fora temos que facer un papel de integración, entende? Non hai inclusión, sino hai integración por outra parte. Eu penso que os poderes políticos, non culturais, os políticos, sobre todo, non ten voluntade inclusiva. Se tiviesen voluntade inclusiva, había máis orzamentos culturais, de ensino, desto, non? O único xornal que se publica en galego, nós, é o único xornal que non recibe subvención pública. Eso non é de recibo. Por desgraza, resulta complicado querer que a xente se sinta cómoda nunha lingua, nunha cultura que, por desgraza, as institucións en moitas ocasións parece que queren matar ou como mínimo deixar máis. E agora voume quitar uns poucos anos de arriba e lle vou preguntar a Marco aquí directamente. Falabas antes da música, da cultura. Ti como pensas que a xuventude hoxe en día volve a vivir esa música en galego? Digamos que ten boa saúde. Como estás ti a topar todo isto? Eu, a verdade é que teño a sensación de que a xente nova está tendo cada vez máis interés pola música en galego, non? Dai un pouco ese boom que se viviu dende uns anos ata aquí, co fenómeno das taixugueiras, porque foi así, non? Un deles, non? Entre moitos. E a partir dai, pois, como que elas conseguiron, entre outros, non? Conectar un pouco con ese público máis juvenil, non? E dai un pouco ora ese fortalecemento, non? Que eu detecto da xente, do consumo da música en galego que está tendo a xente nova, non? De feito, cada vez se ven máis grupos que se animen a facer diversos tipos de música, é dicir, pasando polo pop, pola música un pouco máis electrónica, polo heavy, entre outros moitos estilos musicais, non? Adaptando, evidentemente, un pouco a nós, non? O uso da nosa lingua. Entón, eu creo que por aí pode haber futuro, non? Pode haber esperanza, por dicirlo de alguma maneira, para que os máis pequenos, e non tan pequenos, pois volten ou seja, conecten coa nosa lingua, non? É un pouco o programa tamén ten un pouco esa función, non? De mostrarlle ao público, non? E, pois que en galego faise moita música e moi boa tamén, evidentemente. Xa para ir calando esta recta final da entrevista, eu sempre pregunto, pero parece que hoxe xa temos a resposta aquí ao noso carón, pero deu resultado toda esta metodoloxía? Ti como sintes todo este esforzo, todos estes anos, realmente pagaron a pena? Pagaron a pena, sí. O que pasa é que estás falando de avaliación, de resultados. Realmente o mellor sistema que tivemos para facer un diagnóstico, para observar como son os resultados da pedagogía, se estamos chegando ou non estamos chegando. O mellor que temos feito polo momento é o proxecto Palabra e Memoria. Proxecto Palabra e Memoria, con ese nome, témolo desde 2009, mais estamos traballando nel xa desde 1997. Permítenos justamente iso, ver, planificar actividades, planificar a actuación educativa e comprobar cal é o nivel de recepción. Nese sentido, permíteme que che comente que
os resultados, a chegada desa mensaxe, pois é alentadora. Os resultados que nós manexamos a través do estudo por agora de 80.000 familias repartidas por 200 concellos da nosa xeografía, pois fálanos dun incremento do 5% nestes 25 anos do século XXI. E ben, podería ser que prácticamente neste 2025 se conseguise máis ou menos chegar á mesma cota que todos os anos anteriores xuntos. Tivemos hoxe estes problemas de conexión que nos impediron que entrase en directo Joani Xartín de Meira, que nos pode explicar, que nos podería explicar perfectamente isto do que estamos falando. Hai en Meira, pois temos esta escola de intervención social desde 2023 e os usos estaban, os usos escritos estaban por volta do 4%. Agora mesmo faltan uns cuantos días para cumprir o ano. Creo que daremos a coñecer eses resultados ou no final de xullo ou en agosto, e está a porcentaxe rondando o 40%. Estamos falando dun incremento importante que se complementa noutros lugares, como esa foi, por exemplo, a tendencia en Burela, onde temos estudos entre 1997 e agora mesmo. Mas tamén temos indicadores noutros parecidos noutras localidades en que se está aplicando o programa, por exemplo, pois en Ribadumia, en Meis, en Meaño, en Chantada, que nos indica que poñendo en práctica iniciativas de educación social, a xente responde. A xente responde aí con aplausos, entusiasmada. Non, este non é un proceso da noite para a mañá, como tampouco foi a sustitución. Levamos moitos anos de imposicións e iso pesa. Como decías, partimos de non rendernos a quizás reverter e comenzar a avanzar, xa ir. Exacto. A ver, nós temos que pensar, por exemplo, insisto nisto de palabra e memoria. O último escrito que coñecemos por agora era de 1518. En 1518 unha muller nobre pois encargou o seu epitafio. Ben? Ese epitafio pois foi escrito en galego. A partir de aí pois houve ese silencio provocado pola imposición. Vale, houve a inscripción a Rosalía de Castro, sí, mas é literatura, é un referente. A sociedade civil non deu ese paso antes do século XX, e a sociedade civil nen sequera prácticamente deu ese paso antes de 1936.
temos localizado, antes de 1936, temos localizados apenas 2 epitafios escritos en lingua galega. Un de 1924 e outro de 1934. Iso non é nada, é 0%. Nese sentido, pois, estábamos felizmente pasado, un pouco antes de 2020, como están, por exemplo, pois en Cabo Verde. Hai uns meses tivemos a oportunidade de estar ali en Cabo Verde e tamén consultamos este aspecto, a ver que pasaba ali. Entón, non enterro en Cabo Verde, todo o mundo fala en caboverdiano. Todo o mundo fala en caboverdiano. Mais, nun cemiterio, as lápidas non están en caboverdiano. Porque existe esa situación de sustitución lingüística, esa situación de desequilibrio que tamén coñecemos nós, porque niso somos especialistas, por desgracia. Pero existe futuro para a lingua, existe futuro para todas estas xeracións que se achegan de nova lingua. Temos que ser tamén optimistas con razón, digamos, con motivos de peso. Evidentemente, tú escoitache aí a intervención de Marco Pereira Oliveira. Temos os exemplos ben cerca. Tiñamos aí por conexión moitas persoas que nos mostran que habendo escola hai alumnado que responde. Pois se che parece, Bernardo, vamos a dar a palabra para que nos digan, para que animen a outra xente a seguir ese camiño que eles tamén iniciar. Vale. Oiche, non esquezas poñer nun apuro o Carlos a ver se nos recita uns versos aí da súa autoría. Eu encantado. Oiche, iso sería xa o broche de ouro do final. Antes que responda o outro, antes que... E che decir eu, vamos a dar a Marco primeiro a palabra para que vai pensando tamén Carlos, a ver se se anima. Ben, pois, eu dende aquí, pois quero animar a todas e a todos que usen o noso idioma, sexa onde sexa, independentemente da situación, do que sexa, pero usadeo sempre porque é unha lingua moi bonita, é unha lingua internacional que nos conecta tamén con outros lugares do mundo, pode ser Portugal e outros países lusófonos. Así que falar de galego que non custa. Moi ben. Penso que temos aquí tamén xa un profesional da radio, Total, absolutamente. A ver. E bueno, penso que se vai animar tamén Carlos a su mensaxe, lernos. Sí, vou ler un poema, como ia dicindo, o poema é de Luis Chapela Bermúdez. Quero ler este poema por la situación que están a vivir na Gaza. O poema di así: os nenos e as nenas de Gaza xogan entre ruínas onde as bonecas non teñen cabeza, onde os debuxos colgan calcinados nas paredes dun fogar que xa non é. Aprenden a contar non con pedras ni con lápis, senón con estalos de morte. 1, 2, 3, misiles no ceo. Teñen medo, pero non o din. Teñen fame, pero xa non choran. Teñen nomes que non sairán nos xornais. E mentres un só neno o nena durma sobre sangre e fume, non haberá paz para os que miran e calan. Sin dúbida, penso que... Podemos aplaudir, sin ¿no? dúbida alguna. Sí, podemos aplaudir a Luis Chapela por la sensibilidade que mostra con este poema, ¿no? De Gaza, sobre Gaza. E ben, animar a xente falar galego. Eu, por suposto, dou todo o meu apoio
a xente que vimos de fora e que queremos falar galego. Penso que é necesario. Eu, se vou a Francia, teño que saber hablar francés, e se non teño que tirar o diccionario. O que veña de fora, que sepa falar galego, e se non que tire diccionario. Si falamos ben, si falamos mal, xa nos corregirán. E si tenemos que preguntar, preguntaremos. O galego é necesario en a terra. E tamén voulle preguntar daquela agora a Bernardo, xa que estamos ahora transmitindo, que nos faga un pequeno resumo de como viu esta entrevista, como viu este feedback que ten tamén ca xente que está ao outro lado, que tamén é a que aprende, que digamos que ten tamén ese test que che di a ti si isto está a ir para diante. Estou contento de que se recuperase a conexión, máis triste por moitas persoas que ían entrar a falar con nós desde as súas casas e que nos permitirían ver por dentro esta estrategia educativa de coral, porque é unha estrategia educativa en que participan persoas de diferentes idades e de moi diferentes procedencias. Mais, en fin, o futuro comeza xa e en calquera momento poderemos facer a iniciativa tal como a tiñamos planificado. Non, iso témolo que mirar, non? Temos que facer outra cousa porque, bueno, aproveito tamén para eses 4 ou 5 espectadores que temos neste momento, que non temos máis, para comentarlles que o problema foi un problema técnico e foi un problema da plataforma StreamYard, non? Que non funcionaba, estaba caída e acaba de recuperarse un pouquiño, por iso acabamos de conectar agora, evidentemente xa con moitísima menos xente, pero vingarémonos de StreamYard, non temos faremos outra cousa noutro momento, xa falaremos para que toda esta xente que desta vez non participou que poida participar, aínda que sexa en liña, aínda que sexa en liña, algo faremos, Bernardo, Arcadio e Carlos. Se pensaban que se libraban do interrogatorio, que saiban que están aínda no punto de mira. Unha cuestión fundamental: estamos vos infinitamente agradecidos. Un placer enorme, de verdade. De verdade. Temos algúns comentarios de cando non saía a emisión. Lucía Burela non sei en directo entrevista, Natalia Cea tamén comentou tamén algunha persoa desde Brasil como é Cristian Sales, que pena non poder asistir daqui do Río de Xaneiro a entrevista co mestre Bernardo, sinto falta das nosas conversas, preciso voltar a Burela. Eu fun Pois ten en Burela, como sempre, ten a súa casa coas portas abertas, e esperámoslos outra vez. Moi ben. Da mesma maneira que confiamos en pasar o Atlántico para encontralos ali no Río de Xaneiro. Xa tivemos o prazer de facer de anfitrións pola Mariña. Moi ben. Pois é unha lástima o que sucedeu hoxe, a primeira vez na nosa historia que nos sucede que non podemos emitir en directo por un problema totalmente alleo a nosa vontade e incluso o noso precario equipo técnico. Desta vez non nos fallou o equipo, se fallara o equipo noso xa buscaríamos como solucionalo, como pasou da última vez e se solucionou no último momento. Foi a plataforma StreamYard que caíu, pero buscaremos xeito de compensar. Moi ben. Bueno, finalizamos entón, veña. Obrigado a todos. Chao. Chao. Chao, obrigado.